Fantástico. Esto va con música, no va vosotros. Podéis saludar y decir hola, buenos días. Buongiorno. Buongiorno permanente. Hola, ¿qué tal? Hola. Los señales, ¿qué tal vamos? Ahí estáis todos preparados. Mouchiñas. Vamos para allá, arrancamos. Ahí vamos, Islandia. Bueno, ya estamos en Thingvellir y ahora nos vamos a... Sí, Thingvellir, efectivamente, y nos vamos a aproximar, cruzamos y nos vamos a aproximar a la gran grieta, a la llanura del Parlamento. Vale. Drive closer, see this bit. It depends how much walking you want. Además, cosa así recién. ¿Quién nos diera? Pues esto es todo abedul enano. ¿Quién nos diera Betula nana. aprender este color, ¿no? Es mi E aquí estamos, queridos amigos e amigas da Senda do Moucho, cos mouchiños e mouchiñas en Islandia, comezando por este Þingvellir Foss, ou la cascada de Þingvellir, junto a este bastión basáltico que outrora foi o Parlamento islandés. Seguimos, que hai moitísimo que ver. Ponte por aí. Me pongo por ahí? Vale. ¿Me vas a hacer una foto? Oh, hombre. Aquí el único depredador así un poco tal puede ser la marta o el zorro ártico, pero aquí Está claro que el no tiene ningún problema. te preocupes. Es la edad. Pero bueno, fotografiar sí que lo Es la edad. Bueno, ¿nos vamos a ver la fervenza entonces? Sí, vamos a ver la fervenza. Ya lo veremos. Tírate, Pepa. En verso. ¡Qué maravilla! Sí, eso fue alguén dijo todo. ¿Qué, chicas? ¡Qué pasada! Donde haga falta. ¿Qué tal, Ana Belén? ¡Hola, genial! Mira qué barbaridad. ¡Qué reportera! ¡Qué pasada! ¡Qué pasada, eh! Qué fuerza, tío. ¡Qué fuerza! Mira pa aí, como berra, parece como. Es sobrecogedor, eh? Excelente, e aínda nos queda moito por ver. Así que nada, disfrutar de toda esta paisaxe tan salvaxe, con tanta forza, tan xenuína, tan é un espectáculo, un verdadeiro espectáculo. Así que nada, imos seguir porque isto nada máis que acaba de empezar. Parece que se nos ven enriba. E de repente, zas, chega aquí e se desplaza. Logo se escuchan moito, que parece que va el agua. Sí. Ademais que cae enriba da grieta e vai todo pa lá con unha forza. Que? Que tal? Sobrecolledor. Sobrecolledor. Da igual para allá. Este é o segundo día, vamos, o primeiro. Ya O que nos queda ya por ha ver. merecido a pena. Ya ha merecido a pena. Vemos cada cousa que vemos, dicimos, non pode mellorar. Non pode ver, sí. Cando lesiona cada Una ahí abajo por la garganta, venga. Va, a todos vosotros, os hago la foto. Veña, vos hago unha foto. Aí estades aí, vais a con ela así. Decision to decisions I made, and I thought, but I thought this wouldn't hurt a lot. I guess not. Control yourself, take only what you need from this. A family of trees wanted to be hunted. Control yourself, take only what you need from this. A family of trees wanted to be hunted. Ooh, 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 ooh. E aquela xente alá arriba facendo ruta con crampones. Para hacer la romería. Y entonces ya. Vamos, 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 que me consume megas. Ave María Purísima. Sin pecado con cebolla. Hacia arriba, hombre. Aquí seguro que no hay No, no, la manilla hacia arriba. Ya, pero como la manilla no abre. No, ala, ala vai meu pai, durou ata hoxe. Campana, mira. Y ahora vamos por turnos. Non me toquéis campana. ¿Por qué? ¿Qué pasa? No, porque les puede parecer mal. Ah, vale. Eso no lo hice una vez en un pueblo de Lugo y no veas tú la corona. Sí, ¿o qué? Sí, pensaban que había difuntos. Claro, la campana es algo sagrado, ¿eh? Más sagrado que la iglesia. Hay que respetar esas cosas. Nuestras avezadas naturalistas van aprendiendo cosas sobre nuestra fauna. Mira. Sobre la fauna y flora. Mira, qué buena foto del Bombyx, perfecto. Es una pasada, yo ¿Eh? no sabía que hacía estas fotos este móvil. Mira esta, Gerardo. Esa es aún mejor, muy bonita. Mira, bicho. Muy Se está bonita. poniendo morado el tío, ¿eh? Es que debía tener mucha necesidad. Qué bonito, pero es que es precioso ese bicho. Mira, le estoy quitando el Es miedo un Bombyx, Bombyx terrestris. Le Precioso, estoy ¿eh? quitando. Ah, mírala. Mirarla, la planta carnívora en flor. ¡Qué bonita! Mira qué grande, qué larga. Qué bonita las flores, están preciosas, ¿eh? Arriba, lo de abajo no merece la pena. Mira qué grupazo, Ana, mira qué grupazo. Y ahora no te muevas que voy yo a sacarte la foto. Guapísimos, chicos. ¿Qué tal? ¿Qué esperabas, Ana? Que ¿Qué está para, esperabas? cuidado con... Alá vai meu pai, matouse. Pasa delante mía. Esto es. Esto es, así me gusta. Esta es mi Cris ahí. Cuidado con las manos en los bolsillos, Cris. Que los dentistas cobran una pasta. Mira, ahí viene mi Conchi. Mi Conchi. No sabemos para dónde mirar. Mira, mira, ves. De tanta belleza. Ya te lo creo. Ni yo tampoco. Mira qué glaciar. Pero mira. Ahora mismo nos estamos adentrando en las fumarolas de Namaskanda, con todo o grupo. É a primeira visita deste quinto día aquí en Islandia. Teremos a oportunidade de facer varias cousas máis antes de chegar a eses baños de aguas termais que tenemos en Mývatn. Así que nada, imos aproveitar o tempo e imos disfrutar primeiro destas fumarolas, logo da ruta, dunha boa ruta polos campos e túneles de lava, e logo para finalizar meterémonos en Mývatn. Antes de chegar ao porto pesqueiro onde imos dormir xa no norte, que é un dos portos pesqueiros onde xa saen os barcos, xa para facer os avistamentos de baleas. Bueno, es que no vi, aquella non. Del latín, que a veces a los de letras nos sacan del latín. ¿Qué? En inglés y en francés. En francés era gypsum. En francés era Y en gypsum. otro era gypsum. Están ahí, mira, es que se han puesto una mascarilla porque no lo soportaban. Máis de cemento. Sí. Espectacular, ¿eh? El colorido, la región, las fumarolas, ¿eh? Compañía. Y la compañía es perfecta, perfecta. Como vedes leva a cámara, pero non é polo virus do COVID, é que algúns non soportan o cheiro, porque nin siquiera é exactamente a ovos podridos, leva algo máis, Sí. algo máis. Sí. Chámase máscara, non cámara. Dixen cámara. Yes, very well. Sí. Dixeches cámara, pero entendimos todo. Perdón, dixen cámara, pero quería dicir máscara. puedo meter en un zapato. Oye, tan pequeño tiene el cerebro que solo tienes que ver con una lupa. Míralo otra vez, Paula, Te hace míralo otra así, vez, oye, míralo otra vez. te hizo así en la cabeza. Está guay, ¿no? Tiene una de cristalitos. Más al ojo la lupa, cariño. Concho. Ah, amiga. Un diminuto. Un diminuto. Non hubiera salido tan rápido los nombres como a él. ¿Qué? Precioso, ¿no? Sí. Isabel? Espectacular, el sitio espectacular. El lago de Mývatn y los balcones, los balcones, los volcanes. Los balcones de los volcanes. Los balcones de los volcanes. Gracias, Cristina, por la ayuda. It's looking like a limb torn off, or all together just taken apart. We're wheeling through an endless fall. We are the ever-living ghost of what once was, but no one is ever going to love you more than I do. No one's going to love you more than I do. And anything to make you smile, it is a better sign of you to admire. And this should never take so long, just to be over them. Sí, vamos al puente y luego seguimos el camino. Para verla de frente, venid. Is ever going to love you more than I do. No one's going to love you more than I do. But someone, they could have warned you. If things start splitting at the seams now. Aí imos a cascada de Godafoss. Cos mouchiños e mouchiñas. Bueno, mouchiñas, aquí mouchiño só hai un. Niños, mirar pa aquí. Que? Un poquito de por favor. E isto é, queridos amigos e amigas da Senda do Moucho, a cascada de Godafoss, a cascada dos deuses, que moitos nomean como a diosa de Islandia. Aquí, cando chegaron os primeiros noruegos, os primeiros vikingos de Noruega, e recalaron en Húsavík, entrando hacia Mývatn a medio camiño, que atopáronse con esta gran cascada primeira de moitas que hai, e non precisamente a máis alta, e lle deron ese nome. A cascada Fervenza dos Deuses ten 12 metros de alto e no seu tramo máis ancho aborda a cada uns 30 metros, máis ou menos. É unha verdadeira maravilla que hai que pasear polas dúas beiras. O contraste é diferente e igualmente de fermoso. Is ever going to love you more than I do. No one's going to love you more than I do. But someone, they should have warned you. If things start. Splitting at the seams, and now the whole thing's tumbling down. Things start splitting at the seams, and now things start splitting at the seams, and now it's tumbling down. Oh. Sí, ya recuerdo. Sí. De la madera. El sillón, todo esto. Joder, pero eran las tantas. De una manera estupenda. Ven que se ve Ya muy lo bien. Ya lo hizo. Ah, ya lo hicisteis. No, pero el novio de Cris quiere Quiere ver la entrada. Quiere ver la entrada. Luego vamos a encontrar a Julio Verne. También lo que más. Hay que hacerse una foto con el fondo de la cueva. Con hielo y todo ahí. Sí, un nevero, aquí enfrente. You're probably wondering why we have this entrance here. This is for when it fills up with snow and we have to always dig out snow and then it snows again, so there's no point. So we built this beautiful staircase. But we are here now where El año que viene os bajo las del Caurel. Pero ahí hay que ir a gatas. Como tenéis el casco no hay problema, aún así agacharos. A mí no me Ir cubre. pendientes. These ones are different to the ones in limestone caves because they never grow and the lava is just dripping down and then solidifies. So it never grows or change. And we believe that this is the entrance because these ones are sticking out, indicating that this must have been the roof at one point. And due to the high temperatures, it just collapsed, stopping the flow of the lava coming in. And yeah, there might be another cave underneath us. This is a bit hollow, and I don't think we want to discover that one today. Many love before us, I know we are not new. And in Sí, es la bacteria, sí. they smile like Sí. El único ser vivo es esta bacteria y it's come to this. What the substance or elements Are they made of? made these stalagmites? So it's just lava. Lava. But we do think that the different colors is due to different cooling temperatures. But red might indicate iron, yellow a bit of sulfur, and the purple a bit of magnesium. Ah, okay. And esta, sí, hai magnetita, hai lava y magnesio y hierro fundamentalmente. Wander in my time, walk me to the corner, our steps will always rhyme. You know my love goes with you as your love stays with me. It's just a way of changing, like the shoreline and the sea. But let's not talk of love or change, things we can't untie. Your eyes are soft with sorrow. Hey, that's no way to say goodbye. ¿Lo veis? Estos son los restos del zorro ártico. Zorrito, pobre. Vino a morir ahí. Seguramente. Eso. Mind your head. A ver, Gerardo, respétame, ¿eh? Respétame. I love you in the morning, our kisses deep and warm. ¿Veis lo que es la luz dentro de una cueva? Like a sleepy golden La luz dentro de una cueva. Ya, ah, bueno, ya está, ya está. Seguir, seguir. Know that we are not new in city and in No, no por sacar foto, es por ver cómo camináis. But let's not talk of love or change, things we can't untie. Your eyes are soft with sorrow.